Bueno, bos días a todos. Teño que empezar, por suposto, agradecendo a Igaciencia e a Inés e Manuel pola grande iniciativa que teñen e a paixón que tamén demostran por fomentar a divulgación da ciencia, non necesariamente as ciencias naturais, pero todo tipo de coñecemento e de desenvolvemento do coñecemento para que chegue sobre todo os máis novos, pero un pouco con recorrido para intentar incentivar que vós tamén algún día podeades estar divulgando ciencia para os que toquen no momento do futuro. En canto á invitación para falar hoxe, bueno, eu estou completamente encantado por moitas razóns, sobre todo porque cando a un o seleccionan para algo supónse que hai uns motivos detrás, pero, bueno, é realmente emocionante verse nun cartel ao lado de Dmitri Mendeleev, é algo que non lle pasa a calquera químico. A charla de hoxe é un pouco complicada, vou intentar facela sobre todo con exemplos para que vexades a importancia da química nesa nova, ou xa non tan nova, disciplina científica que é a nanociencia que dá lugar á nanotecnoloxía. Non sei canto sabedes desta nova disciplina, así que farei unha pequena introdución tamén. Bueno, aquí, nesta primeira transparencia, realmente quixen tamén demostrar esa directa posible interacción entre a táboa periódica e a nanociencia, e despois vos enseñarei un pouco máis. Realmente isto é unha reproducción non só da cara de Mendeleev, sino da táboa periódica completa, que está fabricada nun pedaciño de carbono que ten o grosor dun cabelo humano. É un exemplo de miniaturización que, bueno, nalgúns casos faise como símil do concepto de nanociencia. Bueno, esta é outra fotografía de Mendeleev e esta é unha reproducción do libro que ele escribiu alá por 1870, que era un dos primeiros tratados completos, ou digamos o máis completo da época, sobre química en xeral, e aí foi onde presentou por primeira vez o seu concepto de táboa periódica. É bastante curioso, e nexa nos deu algunhas pinceladas do carácter de Mendeleev. É curioso que el dixo que visionara a organización completa dos elementos químicos nun soño, e que se levantou do soño e inmediatamente púxose a escrever esa organización. Hai que dicir que antes de Mendeleev houbera xa algúns outros científicos que propuxeran a ordenación dos elementos sobre a base do seu número atómico, pero Mendeleev nin sequera sabía que eso existía. O sea, que o seu traballo foi prácticamente dende cero por coñecemento propio. Outro aspecto interesante é que cando Mendeleev fixo isto era docente de secundaria e só despois disto obtuvo unha praza nunha universidade en San Petersburgo. Que significa? Significa que a ciencia pódese desenvolver prácticamente en calquera sitio. Logo, se un quere chegar a niveis un pouco máis sofisticados, pois fan falta medios máis avanzados, pero discurrir e pensar ideas é algo que se pode facer en calquera momento e non é raro que estas ideas veñan en soños. Bueno, seguro que algunha vez tedes algunha experiencia nese sentido. Bueno, Inés xa comentou tamén que un carácter importante do traballo de Mendeleev é que propuxo os ocos onde se iban descobrir novos elementos químicos, e hai que ter en conta tamén que naquela época só se coñecía en 56 e prácticamente descubríase un novo cada ano. O sea, que había que ter bastante imaginación para decidir que realmente quedaban
uns cantos que tiñan que existir necesariamente porque senón a regra non iba a funcionar. Bueno, no contexto do Ano Internacional da Táboa Periódica, a Xunta de Galicia, xunto con algunhas outras institucións, publicou unha táboa periódica dos elementos químicos en galego. Houve un pouco de discusión sobre se esta era a primeira táboa periódica que se publicaba. En realidade, resultou que non, porque a compañeira Pilar Rodríguez Seoane, do Departamento de Química Inorgánica da Universidade de Vigo, que foi compañeira miña durante moitos anos, xa fai 20 anos que publicara na revista dos Anales da Real Sociedade Española de Química, xa publicaron a táboa periódica en galego, que era referencia nos ensinos de química en Vigo. Pero, bueno, eso non é importante. O importante é que, efectivamente, o galego é lingua vehicular que pode facer chegar tamén a química a coñecerse e a desenvolverse. Por outra parte, no contexto tamén do Ano Internacional da Táboa Periódica, en España fixéronse moitas actividades e unha interesante foi a publicación ou a salir en curso este selo de correos, que é de curso legal, onde se destacan 3 elementos químicos. Seguro que sabedes por qué. Algunha man que se levante para dicilo? Alá arriba. Bueno, pois moito misterio non ten. Son os únicos 3 elementos que foron descubertos por españois. O vanadio, o wolframio e o platino. De entre esos 3, o único que se descubriu en España foi o wolframio. Foi descuberto, non realmente descuberto, foi illado por primeira vez polos hermanos Eluller, Juan José e Fausto, que curiosamente aí non ides ver, pero si se olla con detalle a asinatura dun irmán e do outro irmán, o apelido está escrito diferente. Aquí pon de Lullar, todo xunto, e aquí pon de Elullar. Curioso que probablemente reflexa a orixe diversa que tiña a familia, porque o pai era francés, eles naceron na Rioja, e despois de traballar no estranxeiro, pois recadaron os dous no País Vasco, e aí foi onde fixeron o illamento do wolframio. Foi empregando como materia prima un mineral que se chama wolfram, que realmente non era abundante na zona onde eles traballaban, sino que empregaban o mineral que era enviado, sobre todo dende Suecia, e eles foron quen de desenvolver as técnicas para separar o elemento puro do mineral. Quixen poñer aquí unha fotografía de como era o sitio onde fixeron o descubrimento. Chamábase o Real Seminario Patriótico Vascongado de Vergara. Non coñezo suficiente a historia deste lugar, pero era a sede de algo que se chamaba, e que ainda existe, a Real Sociedade Vascongada de Amigos do País. E aí tiñan laboratorios de química onde estes homes e outros, normalmente homes naquela época, obviamente non debería estar limitado, pois aí facíase investigación que podía ser de primeira liña a nivel nacional, cando menos. Vergara é un pobo pequeniño que está na provincia de Guipúzcoa, preto de San Sebastián, onde eu traballo agora. O Seminario Patriótico agora é un museo onde se pode ver os instrumentos que empregaban os hermanos Elullar naquela época. Foi declarado, non sei se creo que o ano pasado, foi declarado Sitio Internacional da Ciencia pola Sociedade Europea de Física, dedicado ao descubrimento do wolframio como elemento. O Concello promoveu que se coñeza sobre todo o sitio onde este elemento foi descuberto
unha das cousas que se empregan para promover o coñecemento do wolframio é este dulce que lles chaman os wolfram, que son uns pastéis que venden ali nas pastelerías, e que teñen un aspecto que sería similar ao do mineral que se atopa nas minas. Bueno. Para que sirve o wolframio? Isto sí que tedes que sabelo. Agora xa menos, pero todos estuvestes en contacto co wolframio dun xeito ou outro. Para os filamentos das bombillas. Claro, tamén é verdade que ao wolframio non sempre se lle chama wolframio, tamén se lle chama tungsteno. Quizáis a composición dos filamentos se lle chamou máis tungsteno que wolframio. Bueno, en calquera caso, como podedes comprender, isto é unha aplicación que foi esencial dende o descubrimento do efecto termoeléctrico, pois hasta fai moi pouco que se están a desenvolver as bombillas por diodos emisores de luz e outras formas de fabricación, de xerar luz. Hai outra aplicación que vou comentar moi rápido, quizáis as profesoras e profesores poden desenvolver máis na clase, porque é un pouco de controversia. O wolframio utilizouse moito para aleacións para reforzar metais e foi un dos elementos que se empregaron de forma diferencial durante a Segunda Guerra Mundial, sobre todo para fabricación de tanques e de armamento. En relación con eso, en Galicia había varias minas que se explotaron bastante intensamente para obter o wolfram. Esta é unha fotografía da mina de Monteneme, que está preto da Costa da Morte, e realmente hai un documental moi interesante que foi financiado pola Xunta de Galicia, onde explica a relación entre esa mina e os nazis no desenvolvemento da Segunda Guerra Mundial. En realidade, tampouco hai que velo como algo negativo. Hai outra parte da historia que indica que, gracias ao desenvolvemento destas minas, España mantívose neutral durante a Segunda Guerra Mundial, ou ao menos oficialmente neutral. Bueno, esa é unha parte de historia de España, pero tamén da historia deste elemento tan importante. Respecto aos outros elementos, os dous foron descubertos por españois, pero en Latinoamérica. O vanadio foi descuberto en México por Andrés Manuel del Río, alá por 1801. Inicialmente, Andrés del Río chamoulle pancromio, que seguro que Inés sabe, era un pouco a nomenclatura que Mendeleev empregaba para describir os elementos que se iban a topar, neste caso, xunto do cromo, para encher os ocos que quedaban na táboa periódica. Bueno, este é outro elemento que ten aplicación sobre todo en aleacións e reforzar aceiros para ferramenta. Bueno, non indiquei que 30 anos máis tarde, despois de ignorar prácticamente o traballo de Andrés del Río, este elemento foi descuberto outra vez por un sueco que se chamaba Nils Sellström, pero rapidamente se recuperaron os documentos orixinais que reportaban o traballo de Del Río e asignouse o descubrimento a esa etapa anterior. No caso do platino, bueno, pois isto tamén, quen descubre as cousas é algo que se pode debatir moito tempo. Aquí, oficialmente, o descubrimento está asignado a Antonio de Ulloa en 1748, pero hai evidencias de que xa na Sudamérica, como se chama, antes de Colón, realmente bastante antes de Cristo, xa empregaban platino para moitas aplicacións. Hoxe en día, a aplicación máis importante probablemente é a catálise de reaccións químicas. Supoño que todos oiches falar dos catalizadores dos motores de combustión.
boa parte están feitos de platino. É un elemento moi importante para moitos procesos industriais e tamén para aplicacións prácticas de todos os días. Bueno, en canto á nanotecnoloxía, pois tamén hai varias datas que se consideran importantes na historia do desenvolvemento desta rama da ciencia. Normalmente acéptase que o nacemento da nanotecnoloxía está nunha conferencia que impartiu o profesor Richard Feynman en California, no Instituto Caltech, alá polo final de 1959, que se titulaba There's Plenty of Room at the Bottom, o que quere decir queda moito sitio lá no fondo. De feito, hai uns cantos anos, colegas da Universidade de Santiago desenvolveron unha obra teatral que se chamaba Alá no fondo hai sitio dabondo, que era unha forma un pouco simpática de dar a coñecer tamén esta ciencia. Bueno, o nome nanotecnoloxía non foi acuñado ata 1974 polo xaponés Taniguchi, pero, a cuestión principal é que Feynman, que non traballaba nisto, sino que traballaba en algo que se chama electrodinámica cuántica, e por eso lle deron o Premio Nobel en 1965, o ano que nacimos varios que estamos aquí, dedicábase a facer elucubracións e propoñer problemas para que outros os intentasen resolver. E un dos problemas que propuxo nesta charla no 59 era: seremos quen de escrever a enciclopedia británica completa na cabeza dun alfinete? Bueno, pois para que vos fagades unha idea, estes son os volúmenes da enciclopedia británica. Os máis novos xa non sabedes o que é unha enciclopedia, pero son eses libros grandes que están a veces nas bibliotecas que ninguén toca. Pero todos teñen un montón de páxinas e cada páxina ten un montón de letras, e a previsión era que todo isto se pudera escribir na cabeza do alfinete que está aí representado. Bueno, Feynman non era un tolo, un pouco tolo sí, pero isto estaba baseado en cálculos que el facía considerando a instrumentación que xa estaba disponible no ano 59. E, de feito, ese concurso que el incluso propuxo que lle iba a pagar $1.000 o primeiro que demostrase que eso era posible, eso chegou poucos anos máis tarde. Despois houve moitas demostracións. Esta é unha onde un grupo da Universidade Northwestern en Chicago escreveron parte da conferencia de Feynman con letras que están fabricadas con moléculas colocadas específicamente sobre unha superficie. Hai instrumentos que se inventaron alrededor dos anos 80 que permiten depositar moléculas con unha precisión prácticamente atómica. E iso obviamente permite fabricar letras deses tamaños. Agora chegaremos a cales son eses tamaños. Bueno, isto xa vos amosaba antes, isto foi feito por un instituto da Academia Rusa de Ciencias en homenaxe a Mendeleev este ano, e simplemente é algo que se fabrica con métodos físicos por evaporación de átomos e deposición controlada, e, como vos dicía, a resolución dos nomes dos elementos ou das abreviaturas dos elementos collen neste pedaciño de algo que ten o grosor dun cabelo. Isto está publicado nun artigo na revista CSENANO, da que casualmente eu son editor, pero non son autor deste artigo, senón que foron outros colegas que escreveron, facendo referencia á influencia da táboa periódica sobre a nanociencia. Así que voume permitir empregar algunha imaxe máis dese artigo para a charla de hoxe. Para resumir moito, nano é un prefixo grego que significa en aplicacións científicas, significa 10 elevado á potencia menos 9, é dicir, 0,8 ceros e despois un 1. Un nanómetro sería unha millonésima parte dun milímetro. Esas son as dimensións que manexamos para fabricar
materiais que teñen propiedades moi diferentes do material en escala macroscópica que coñecemos habitualmente. Para que vos fagades unha idea, normalmente, bueno, non sei coas rapazas, igual hoxe tamén, pero normalmente cos rapaces o símil futbolístico sole funcionar. Se imaginades a relación de tamaños entre unha pelota de fútbol e a terra completa, sería prácticamente equivalente á relación de tamaños entre a pelota de fútbol e unha pelota do tamaño dun nanómetro, que esta, casualmente, é unha pelota que existe e que se fabrica con átomos de carbono. Agora chegarei á importancia do carbono na nanociencia. Pero, bueno, eso. Imaginade que a pelota fora a terra e reducides ao tamaño dunha pelota que chega a algo que obviamente non podemos ver, que hai que ter instrumentos moi especiais para chegar a entender como é. Cal é o aspecto máis importante dos materiais que están na escala nanométrica? O aspecto máis importante, xa dicía que teñen propiedades moi diferentes, e iso está relacionado con cantos átomos están colocados na parte exterior. Non é o mesmo ter un gramo de ouro nunha pepita pequeniña, por moi pequena que sexa, que ter o mesmo gramo dividido en pedaciños que teñan ese tamaño de millonésimas de milímetros, porque eso implica que eses pedaciños tan pequenos, a grande parte dos átomos está colocada na superficie, e as propiedades físicas e químicas dos átomos na superficie son diferentes das dos átomos que están no interior. E iso afecta enormemente ás propiedades do material. Entón, o segredo realmente está en que cando reducimos o tamaño, as propiedades cambian e podemos chegar a explotalas para obter dispositivos ou aplicacións que non poderíamos ter empregando o material macroscópico. Sobre esa base, propuxéronse xa hai prácticamente 40 anos, xa se propuxeron aplicacións en infinidade de actividade humana. Isto tampouco podedes ler, pero, bueno, por facer un pouco un resume, realmente de aquí hai xa unhas cantas que están realmente no mercado que empregamos habitualmente. Por exemplo, a memoria dos ordenadores, logo veredes un exemplo, está fabricada xa con elementos de escala nanométrica, porque senón sería completamente imposible poder almacenar toda a información que almacenamos no ordenador. Nos móviles aínda máis, porque realmente hoxe en día o que temos nun móvil é un ordenador superpotente. E iso implica que necesita tener componentes moi pequeniñas e que funcionen dun xeito moito máis eficiente do que facían os primeiros ordenadores que empregábamos cando estábamos estudiando os que somos maiores xa. Sensores que poden medir a frecuencia cardíaca e enviar a información aos médicos, o menú que vai en tarxetas que poden cambiar de forma electrónica, a publicidade que son bombillas de tamaños realmente mínimos que emiten luz e poden cambiar a figura que se ve por programación. Hai un montón de elementos que xa estamos empregando, hai moitos máis que se prevía que xa teríamos, pero que están tardando un pouco máis. E por iso ainda fai falta facer máis investigación para poder chegar a outras aplicacións. Bueno, nese mesmo artigo que falaba antes, presentan esta táboa periódica que leva en cada elemento, non en todos, pero en boa parte dos elementos, hai estas torres que indican cal é a relevancia de cada elemento na nanociencia. Entón, veredes que hai algúns elementos que se empregan moitísimo e outros que se empregan moi pouco. O que sale máis alto é o oxíxeno, non porque se empregue o oxíxeno puro para facer nanomateriais, sino que boa parte dos nanomateriais son óxidos ou son materia orgánica que contén oxíxeno.
No caso do carbono é un pouco diferente. Boa parte tamén é porque temos moitos nanomateriais que son sustancias orgánicas que levan carbono, pero é que o carbono como tal pode dar lugar a obxectos nanométricos que teñen propiedades moi interesantes. Voume deter un pouco nesto porque é algo que penso que hoxe en día hai que coñecer. Entón, cando estudiábamos nós, decíanos que as fases do diamante prácticamente as únicas serían, do carbono, serían o diamante, que sería carbono cristalino cunha estructura tetraédrica ben coñecida, e o grafito, que realmente non está perfectamente ordenado, que forma láminas con átomos de carbono, e as láminas colócanse unhas encima de outras, pero é un material moi frágil porque esas láminas poden desplazarse, e iso é o que está, por exemplo, nas minas dos lápices, e por eso podemos escribir. Cando escribimos, o que facemos é desplazar láminas de grafito e deixalas colocadas que dan esa cor negra sobre o papel. Vale? Bueno, hoxe sabemos que, aparte diso, podemos fabricar obxectos de tamaño nanométrico, de millonésimas de milímetro, organizando esas láminas de grafito de formas diferentes. Pode ser en forma de lámina, pode ser en forma de tubo, pode ser en forma de pelota de fútbol. Cada unha desas dá lugar a moitas oportunidades de propiedades que non teríamos se non os fabricásemos deste xeito. Por exemplo, estas pelotas de fútbol que se coñecen como fullerenos, e outro día explicarei por qué, é en honor ao nome dun arquitecto, pois recibiron o Premio Nobel en 1996 pola importancia que se preveía da aplicación destes materiais. Os tubos que vedes aquí non recibiron o Premio Nobel, houbo moito debate, pero as láminas individuales, non colocadas como grafito, sino individuais, que se coñecen como grafeno, recibiron o Premio Nobel en 2010. É un material que se está desenvolvendo a unha velocidade inusitada e que, nalgúns casos, xa está en certas aplicacións, pero se prevé realmente que chegue a moitas máis, e agora vos enseñarei algúns exemplos. Isto é simplemente unha demostración gráfica de como se fabrican eses nanotubos de carbono. O que se fai non é obter unha lámina de grafito e enroscala para que forme un tubo. O que se fai é, empregando catalizadores que poden ser de platino, como falaba antes, hai moléculas orgánicas que se descompoñen a alta temperatura e sobre esas pezas tan pequeniñas de metal crecen en forma de tubo. E despois podense separar e empregar para o que queramos. Moitas das aplicacións que se prevén para este material están relacionadas coa súa resistencia mecánica. Isto é unha representación da dureza mecánica, da resistencia mecánica de distintos materiais. Isto sería o acero inoxidable, isto sería un polímero que se chama Kevlar, que é un material moi resistente que contén unha parte polimérica e outra inorgánica. Estos serían fibras de grafito, as famosas fibras de carbono que coñecemos, e estos serían os nanotubos de carbono, que vedes que chega a 200, cando este se queda prácticamente en 5. O sea que realmente, se pode fabricar cantidades suficientes de nanotubos de carbono, eso xa se está empezando a facer, pódense misturar cos componentes do cemento e empregarse para facer construccións máis resistentes que, ao mesmo tempo, como o carbono é un elemento moi lixeiro, terían moito menos peso que os materiais que manexamos habitualmente. Tamén existen xa raquetas de tenis onde as cordas están feitas por nanotubos de carbono enroscados, como vedes aquí, formando estas fibras que despois se poden levar a enganchar na raqueta. Non creo que sexan moi baratas e non creo que xa moitas, pero existen. Quería enseñaros tamén outra aplicación que foi desenvolta no Instituto onde traballo en San Sebastián por o grupo do profesor Mauricio Prato. Isto que vedes aquí é unha combinación de nanotubos de carbono
con neuronas, que sabedes que son as células que temos no cerebro. Realmente, o que quixeron demostrar aquí é que en casos de accidentes onde hai daños na médula espinal, normalmente neses casos pérdese a comunicación entre as moléculas que transmiten a información aos nervios e é moi difícil recuperar esa funcionalidade. Eles desenvolveron un sistema baseado en nanotubos de carbono que forma unha especie de esponxa que permite restablecer a comunicación entre dous trozos independientes de médula e facer que as células volvan crecer para que volva a existir esa conexión natural e permita que volva a funcionar o sistema nervioso. É algo que de momento está demostrado en ratos, pero o camiño ata chegar a persoas é un pouco largo e ainda non se pode asegurar, pero é bastante prometedor. No caso do grafeno, é probablemente o nanomaterial máis de moda. Fai poucos anos a Comunidade Europea decidiu investir nun proxecto moito máis grande dos habituais, 1.000 millóns de euros para facer investigación en grafeno durante 10 anos en múltiples laboratorios de Europa. Así que hai realmente unha presión moi grande para competir con Estados Unidos, China, Xapón, etcétera, para chegar a demostrar aplicacións e ter a propiedade intelectual de aplicacións baseadas neste material. Unha das propiedades máis destacadas volve a ser a resistencia mecánica. Isto parece unha tontería, pero realmente está baseado en cálculos que se puidésemos fabricar unha hamaca feita dunha monocapa de átomos de carbono, seríamos capaces de poder ter un gato flotando enriba dela, podería soster todo ese peso. E estamos falando, non sei se vos facedes unha idea, pero estamos falando de unha lámina que ten o grosor de un átomo. Isto non é unha millonésima de milímetro, isto é probablemente 10 veces por debaixo deso, vale? Aparte diso, tamén, isto non o ides entender, pero da igual, as propiedades electrónicas, non entendedes a gráfica, pero a mensaxe sí, as propiedades electrónicas dese material tamén cambian radicalmente comparado coas que teñen cando temos moitas capas colocadas unha arriba de outra. E iso permite non só obter materiais con maior eficiencia, sino que ademais podemos chegar a miniaturizar e incluso a pensar en pasar directamente aos móviles plegables, por exemplo. Este é un vídeo que xa saliu hai uns anos, onde se presentaban posibilidades que existirán no futuro empregando o grafeno como material. Isto é o que vos facedes habitualmente polas mañáns, que nada máis abrir os ollos, colledes o móvil para mirar o que chegou pola noite. Neste caso, isto sería un móvil que tería prácticamente o grosor dunha folla de papel, que se podería doblar e que tería todas as funcións: despertador, móvil, pantalla de proxección. Aí vedes que sería prácticamente onde se fan as presentacións e se leen os libros e se busca toda a información que é necesaria. Eso parece ciencia ficción, pero realmente non está tan lonxe. Eso é un dos obxectivos das investigacións que se están a facer en varios sitios do mundo. E a ventaxa é que, como temos un material tan delgado, tan flexible e tan lixeiro, realmente podemos implementar fabricación de dispositivos completamente diferente do que estamos a facer hoxe en día. Bueno, isto, se tedes interés en velo completo, xa vos pasarei a dirección de YouTube. A investigación en grafeno, ademais, deu pé a investigar en outros compostos químicos que se poden formular como láminas moi delgadas. Un exemplo, quixen poñer este porque contén o noso wolframio, é o sulfuro de wolframio, que cando está en forma de láminas tan delgadas ten unha fluorescencia moi brillante e podes empregar para materiais de iluminación, por exemplo. Baseado en outros elementos, tedes aquí máis ou menos a lista máis importante de combinacións,
pódense fabricar moitos materiais que son extremadamente eficientes en almacenamiento de electricidade. Isto, obviamente, como podeis imaginar, ten aplicacións moi importantes e moi necesarias para baterías, sobre todo para os famosos vehículos intelixentes que se están a desenvolver, que necesitan enerxía moi barata e moi transportable. A posibilidade de almacenar unha grande cantidade de enerxía para despois transformar en electricidade pasa por desenvolver novos materiais que en boa parte son nanomateriais. Entón aquí tamén empezáis a ver que a aplicación de elementos da táboa periódica empeza a expandirse sobre a base da investigación que se fai neste campo. Bueno, outro elemento que sale moi destacado nesta táboa de columnas é o silicio. O silicio, dende sempre, é a base dos procesadores dos ordenadores e de moitos elementos electrónicos. Entón, realmente, a utilización do silicio en nanociencia ou nanotecnoloxía ben definido polo que se coñece como a lei de Moore. Esta foi unha lei que foi formulada xa nos anos 60 ou por aí, que prácticamente, bueno, realmente non é unha lei, é unha previsión que os fabricantes se preocuparon de que se cumplira. E di que o número de dispositivos nun chip aumenta en 4 veces cada 3 anos. E iso é algo que, como vedes nesta gráfica, foise cumplindo de forma prácticamente exacta dende os anos 60-70 que se fabricou o primeiro ordenador ata hoxe. Como se consigue iso? Iso consíguese, non hai outra posibilidade que reducir o tamaño de cada componente no chip e mellorar a capacidade de escrever e borrar para que haxa almacenamiento, transmisión e lectura de información. De feito, hai pouco vin unha noticia que me chamou a atención por como estaba formulada, porque di Apple se prepara para usar procesadores de 5 nanómetros en los iPhone de 2020. Claro, se non sabíamos o que eran os nanómetros, entender o que significa facer procesadores de 5 nanómetros, pois non dá moita información. Agora que xa sabedes o que é un nanómetro, isto implica que cada componente dos procesadores dos teléfonos que tenemos o ano que ven están feitos por pedaciños de material que teñen 5 nanómetros. Así, a primeira vista, parece que iso non ten maior relevancia, que pode ser un pouco máis difícil fabricalos, pero que despois o funcionamento pode ser parecido. Pero claro, aí chegamos á dependencia das propiedades das sustancias co tamaño, porque, por exemplo, un dos cambios máis importantes é que o punto de fusión baixa notablemente. Iso implica, todos sabedes que tanto os teléfonos un pouco menos, pero os ordenadores sempre, cando se empezan a usar, quéntanse. E, de feito, ata fai moi pouco, era máis que habitual en cada ordenador ouvir o ruído dun ventilador que estaba refrixerando o funcionamento do procesador. Claro, se temos un quentamento de elementos de 5 nanómetros, en pouco tempo quedarémonos sin eles, porque se van fundir. Que implica isto? Isto implica que hai que pensar en outros elementos, outras formas de almacenar, transmitir e ler información que non estén baseadas en silicio. E por iso, de cara ao futuro, fálase de computación óptica, cuántica e basada en ADN. Isto todo son tecnoloxías que xa se leva bastante tempo estudiando e que poderían facilitar que a lei de Moore se siga a cumplir nos anos futuros. De feito, isto será cada vez máis necesario se queremos chegar a esta época que está empezando xa a existir, que se chama o Internet das Cousas,
onde realmente o funcionamento de prácticamente todo o arredor vai estar baseado en comunicación por internet. Xa sabedes que hoxe en día existe a domótica, que prácticamente consiste en iso, en que se pode ter todos os electrodomésticos, o funcionamento da casa controlado dende o teléfono. Os coches empezan a ter isto tamén. Eu merquei un coche fai pouco e teño unha aplicación no móvil que me permite controlar non só onde está aparcado, sino tamén se está pechado con chave, se ten as luces encendidas, e incluso facer que se poidan apagar remotamente as luces, e todo iso vai porque hai conexión remota a través de internet que chega directamente ao coche. Todo iso vai chegar, imos ter coches autónomos, para iso hai que preparar non só os coches, sino tamén as autopistas, as carreteiras, todas teñen que ter sensores e transmisores de información, e todo iso só se pode conseguir tendo materiais que sexan máis eficientes. Bueno, para rematar, vou falar do ouro, que é outro elemento que vedes aquí, que realmente está entre os destacados dentro da nanociencia. Isto chama bastante a atención, porque todos sabemos que o ouro é un metal moi caro, e, polo tanto, pois chama a atención que o empreguemos tanto para facer tecnoloxía. Se pensades un pouco, como estamos a falar de pedaciños tan pequeniños de ouro, pois realmente o coste non é tan elevado como poderíamos sospeitar. Con un solo anel dos que podedes levar na man, pódense facer litros e litros de disolucións de partículas de ouro. Bueno, para min o ouro é un elemento especial, de feito isto saiu nunha revista que se chama Chemistry European Journal, tamén no contexto do Ano Internacional da Táboa Periódica, onde os editores da revista pedíronos aos que somos asesores que escribíramos unha pequena nota falando do noso elemento favorito e por que é o elemento favorito. Bueno, pois eu falei do ouro e puxen esta fotografía que para min é moi representativa. Esta foi unha visita ao Museo Británico, onde especificamente busquei visitar esta copa que vedes aquí. É unha copa que foi fabricada polos románs alá polo século IV, e que ten unha característica bastante principal, bastante interesante. Aquí ao lado vedes outros obxetos que conteñen ouro, e facilmente sodes capaces de decir que teñen ouro polo brillo metálico que teñen, verdad? Pois resulta que esta copa, en función de como se ilumine, por detrás ou por diante, cambia a cor do vidro que compón a copa. E os científicos do Museo Británico arrancaron un pedaciño do vidro, meterono no que se chama un microscopio electrónico, que agora os amosarei, e atoparon partículas nanométricas de ouro e prata. Así que a cor da copa é tan cor dorada como a cor dos pratos que tedes ao lado. Isto que significa? Bueno, antes deso, o mesmo concepto empregouse durante a Idade Media e durante moitos séculos para imprimir cores aos vidros das catedrais e das igrexas, porque realmente ter pigmentos que non se degradan coa luz é esencial para que estes podan durar durante séculos e hoxe podamos ver aínda as cores dos vitrales igual que se veían no século XII, por exemplo. Vale, pois todo iso está baseado en pigmentos que son nanopartículas. A fabricación realmente é moi sinxela. Este é un exemplo de algo que incluso se pode facer nun laboratorio dun centro educativo. Só fai falta moi poquinha cantidade de cloruro de ouro disolto en auga, ponse a quentar baixo a xitación, e unha vez que empeza a ferver, añádese citrato sódico. Cando se añade o citrato sódico, empeza a haber cambios na cor da disolución. Primeiro ponse bastante oscura, e despois gradualmente vai cambiando de color, ata que, ao final, o que temos é unha disolución que ten unha cor vermello moi intenso, que casi parece viño, e iso é unha disolución de nanopartículas de ouro.
e son igual de metálicas que os anéis ou os colgantes que podedes levar postos. Por que ten esa cor? Polo tamaño e a xeometría das partículas que hai aí dispersas, que son esferas aproximadamente de 15 nanómetros de diámetro, que están dispersas en auga e que non se tocan entre sí. O meu laboratorio leva moitos anos traballando nesto e realmente o que facemos é intentar controlar a xeometría das partículas que se forman por estes procesos químicos. Facemos todas esas xeometrías que podedes ollar aí, simplemente cambiando aditivos que se van colocando sobre os cristais de ouro cando van crecendo. Para que vos fagades unha idea unha vez máis do tamaño que teñen esas partículas, ese sería o tamaño dun virus e este sería o tamaño dun cabelo humán colocado ao lado das nanopartículas, vale? O sea, que cada unha destas é prácticamente 10 ou incluso menos veces que o grosor dun cabelo. A investigación leva a que podamos controlar perfectamente a xeometría das partículas e, ademais, como vedes aí, que en cada sistema prácticamente todas son iguais entre sí. E iso é esencial porque cando cambiamos a xeometría, cambiamos tamén a cor da dispersión de partículas. Así que podemos decidir facer ouro, que cor esta? Púrpura, azul, verde, vermello, naranxa, realmente o que queramos. E iso non o facemos para divertirnos e ver cores, sino porque estas propiedades tamén poden axudar en moitas aplicacións. Aquí tedes outro exemplo da capacidade que temos na actualidade para analizar os materiais fabricados. Esta é unha fotografía do que se chama o microscopio electrónico. É un microscopio que nos permite obter, bueno, fai falta un bastante avanzado para obter isto que vedes aquí, pero isto é ni máis ni menos que a reproducción tridimensional dunha partícula das que nos fabricamos, onde se pode identificar perfectamente a posición de cada átomo. O sea, que realmente podemos saber incluso os defectos cristalinos que hai nas partículas que estamos a facer. Como funciona isto? Pois prácticamente igual que un microscopio óptico, excepto que en lugar de ter lentes de vidro, o que ten son lentes electromagnéticas, é dicir, imáns que manipulan os electróns que salen dunha fonte e que despois interaccionan coa partícula para poder chegar á resolución que necesitamos para analizar o material. Bueno, este é un concepto que igual é demasiado avanzado para esta charla, pero quería amosalo porque vai en relación coa similitude entre a tabla periódica e a nanotecnoloxía, porque hai conceptos nos que, cando as partículas están colocadas moi preto unhas doutras, as propiedades pasan a ser distintas que se estiveran separadas. E moitos dos conceptos que se empregan para explicar esas novas propiedades están baseados en algo que é moi parecido aos conceptos químicos que empregamos para entender as moléculas que están formadas por átomos. Entón, falamos tamén de hibridación, pero en lugar de hibridar os niveles electrónicos dos átomos, o que facemos é hibridar a resposta da luz con cada unha das partículas. E así podemos facer pois organizacións de partículas que interaccionan coa luz de forma aromática, como se fora un benceno, ou que interaccionan coa luz igual que se estuveran formando un sistema con falta de simetría. Moi por enriba, quería amosar dúas aplicacións que desenvolvimos no noso laboratorio en San Sebastián. Unha está relacionada con fabricar estes materiais. Aquí, cada liña que vedes aquí é unha nanopartícula de ouro un poquinho alargada. Buscamos a forma de organizalas de xeito que prácticamente todas estén alineadas na mesma dirección e que formen estas capas paralelas que podedes ver aquí. Eso sirve
para despois incubar bacterias. Isto que ves aquí, isto serían as montañiñas de cristais de ouro, o que está por enriba son bacterias. As bacterias, cando están formando o que se chama o biofilm, que dá lugar ás infeccións, liberan moléculas como esta, que gracias a poñerse en contacto coas nanopartículas, pódense identificar a través de espectroscopía. De xeito que podemos chegar a identificar a formación destes biofilms, da organización de bacterias, en tempos moi inferiores ás técnicas de detección de infeccións actuais. Hoxe, se ides ao ambulatorio a que vos fagan un análise para saber se tedes unha infección, o que fan é tomar unha mostra normalmente de orina, incuban nun incubador de crecemento de bacterias e esperan polo menos un día hasta ver se a colonia de bacterias creceu para identificar a presencia de bacterias no líquido orixinal. Con esta técnica seríamos capaces de ver eso prácticamente unha hora despois de tomar a mostra, que cada vez máis está sendo moi importante porque as infeccións bacterianas están crecendo a velocidades alarmantes. Hai unha previsión de que en 2050 vai morrer máis xente por infeccións que por cancro, así que é moi importante desenvolver técnicas de detección o máis temprano posible, e esa é unha das direccións nas que nos estamos a traballar. Outra dirección está baseada en intentar detectar as fibras que dan lugar a enfermedades neurodegenerativas, como pode ser o Alzheimer ou o Parkinson's, porque esas enfermedades baseanse en que certas proteínas perden a súa conformación habitual e empezan a agregarse, a formar pedaciños un pouco máis grandes, e cando agregan o suficiente forman fibras que se acumulan nunha parte do cerebro que se chama sustancia nigra, e aí empezan a facer dano, que dá lugar a todos esos problemas cerebrais que teñen as persoas que sufren destas enfermedades. Entón é moi importante ser quen de identificar a formación desas fibras en etapas moi tempranas. Obviamente é moi complicado facer unha detección dentro do cerebro, pero é que esas fibras, ao mesmo tempo que no cerebro, tamén se forman noutros líquidos biolóxicos que temos no interior do corpo. Bueno, non podo entrar en detalles porque sería demasiado específico, pero colocando as nosas nanopartículas de ouro riba das fibras, de xeito que sigan esa organización en forma de doble hélice, podemos obter unha señal tamén con un método espectroscópico que indica a presencia das fibras de forma moi selectiva e en etapas tamén moi tempranas. Son dous exemplos que amoso de forma moi rápida porque sería complicado explicar os detalles, que indica un pouco a importancia da investigación que se está a facer relacionada coa nanociencia no campo da biomedicina. Con isto remato. Normalmente nas charlas que dou polo mundo poño todo grazas en todos os idiomas. Hoxe ten que ser así. Graciñas por vir e pola vosa atención.